O Pleno do Concello de Poio aprobou o inicio do procedemento para adxudicar o novo contrato de auga que, segundo o Goberno local, permitirá mellorar a calidade do servizo e executar investimentos por valor de case 15,5 millóns de euros en obras de ampliación e mellora das redes de saneamento e abastecemento en todo o municipio. Na sesión, o alcalde defendeu a transparencia do proceso, pero tanto BNG como o PSOE acusan o Executivo Popular de ocultar á veciñanza unha suba abusiva das tarifas do abastecemento e o saneamento. Hoxe, os socialistas acusaron a Ángel Moldes de seguir negando esa brutal suba, ocultando a verdade á veciñanza. A formación fala dun auténtico sablazo cunha tarifa pro primeiro e segundo ano e unha máis elevada pro terceiro. No primeiro e segundo ano se elevan as tarifas de maneira moi significativa, pero no terceiro ano un sablazo absoluto. Creemos que esta estrategia non é normal, non é razonable, os contratos se fan de maneira lineal, este salto só ten un obxectivo, que é ocultar a verdadeira subida, a subida grave, a subida, o gran sablazo, hasta despois das eleccións. Non ten outra explicación. Os socialistas denuncian que soben todos os parámetros tanto no abastecemento como no saneamento. Neste último caso, oculta de maneira flagrante que introduce unha nova cota variable que antes non existía, en función do consumo. Isto é o que dispara o recibo hasta límites que consideramos inasumibles. Hoxe, o PSOE fixo público un documento que lles facilitou o propio alcalde durante o pleno cos cálculos oficiais das novas tarifas incluídas no contrato de auga. Din que se trata de información reveladora. Aquí se ve claramente a mentira, se ve claramente como oculta aos veciños a realidade. Vemos, efectivamente, como o que decimos nós é bastante prudente, porque nós nos limitamos a denunciar abertamente o que afecta a maioría dos veciños. Os socialistas poñen exemplos de como afectará esta suba aos fogares e tamén a negocios. Neste caso, aseguran, un establecemento pasaría dun valor actual con consumo de auga de 64 euros a 278. Partindo desa táboa do goberno local, apuntan que un pequeno bar vería incrementado o seu recibo nun 800%. Por último, convidan á veciñanza a entrar na súa páxina web onde puxeron en marcha un comparador de tarifas para que cada familia ou negocio poida calcular como afectará aos seus petos este novo contrato. Segundo ano, como decíamos antes, e o víamos no cuadro do alcalde, 200